Boiro mostrou a súa cara máis solidaria. Medio milleiro de persoas participaron na andaina organizada pola Asociación Española contra o Cancro, unha cita que logrou recadar máis de 7.000 euros. A Praza de Galicia tingueuse de verde este domingo 21 de xuño por unha causa de loita común. Centos de veciños sumáronse á andaina solidaria promovida pola agrupación local da Asociación Española contra o Cancro. Un éxito total. Temos de anotacións 500 persoas maiores, 35 nenos, unha recaudación increíble. Os participantes percorreron o paseo marítimo e o entorno do río Coroño nunha marcha que xa se converteu nunha das citas solidarias máis destacadas do municipio. O recorrido noso é sempre moi sinxelo, porque vai xente maior, meniños, xente con cans, ou un señor con unha silla de rodas, entonces facémolo sempre moi accesible, moi pequeniño, moi bonito, que é o noso paseo marítimo, que é unha belleza que temos en Boiro, entonces é bonito e pequeniño, son 5 kilómetros que para a xente que vai chegalle ben. As inscricións e a venda de material da asociación permitiron recadar máis de 7.000 euros, uns fondos que se destinarán tanto á investigación como ao apoio de pacientes e familiares. Este ano, a entidade quixo resaltar a contribución do propietario do ximnasio Su Sport de Boiro, Víctor Costado, quen imparte clases gratuitas 2 días á semana a persoas que forman parte da Asociación de Cancro. A andaina é para recaudar fondos para a investigación da lucha contra o cáncer. Este ano dedicamos xa moito a un amigo de todo Boiro que se chama Víctor, ten un gimnasio que le está colaborando ca asociación cunhas clases gratuitas. Este ano vamos a dedicar a el o noso tempo que o merece. A presidenta da entidade en Boiro, Marisa Lojo, agradeceu a implicación da cidadanía e destacou que a participación medra ano tras ano, reflexo do compromiso da sociedade cunha causa que afecta a milleiros de persoas. Realmente estamos moi agradecidas. Se alguén necesita algo que recurra á asociación, se alguén quer ir ao gimnasio, non ten máis que ir ao gimnasio de Víctor, apuntarse e acompañarnos a facer a gimnasia, que é suaviña, moi bonita e moi agradecida. Dende a asociación lembran que cada achega conta e que a loita contra o cancro require do esforzo colectivo.